Abrimos os paraugas contra o maltrato. En Camiño contra as Violencias volveu á rúa para reivindicar o fin desta lacra contra as mulleres. Unha iniciativa organizada polos alumnos de primeiro de producción da Escola de Imaxe Son, TATIC. Esta marcha simboliza a necesidade de que camiñemos todos xuntos. Todos xuntos para erradicar definitivamente este gravísimo problema. Institucións, asociacións, cidadanía, temos que unirnos para lograr que entre todos que ninguna soa muller máis sexa vítima dos crimes machistas. Seguindo estas frechas, alumnos e traballadores da TIC percorreron o centro da cidade dende a escola, acompañados por representantes da sociedade e da política lucense. A representación dunha agresión, un tótem con viñetas contra a violencia ou a lectura de cancións con mensaxes machistas removeron as conciencias durante o camiño. As ideas empezaron a xurdir en torno a algo máis dun mes, foi cando empezábamos o proceso de planificación de todas as actividades. E bueno, unha vez que xa tiñamos a planificación feita, nas últimas semanas, nos últimos 15 días, pois sí que traballamos arreo para levar a cabo todas estas actividades que fixamos hoxe no percorrido. Unha actividade que os propios alumnos prepararon dentro do módulo de organización de eventos e espectáculos. Son alumnos de primero de producción que llegaron a mediados de septiembre a la escuela y entonces no es fácil de repente ponerles a trabajar en un evento de estas dimensiones porque cada vez hay más gente que se implica con nosotros en el camino, hay más gente que nos acompaña. O camiño rematou unha praza de San Marcos cunha loita entre a muller e a sociedade representada por dúas alumnas da TIC. Un acto reivindicativo que recordou a todas as mulleres que sofren esta situación. Unha lacra social que podemos xa empezar a denominarlle terrorismo. Llevamos os últimos 15 anos, que cando temos cifras, desde o ano 2003, con 972 mulleres mortas, asasinadas, polo único feito, como decía, de selo. Pero hai un lado positivo. Cada ano somos máis. Porque Lugo comprométese coa loita contra a violencia. Hasta mañana. E ya sabes, tu madre e tus amigos, te llevan misas. Las vimos como algo cotidiano, habitual, y lo peor de todo es que lo conseguimos. La cosificación de las mujeres en las canciones es algo que viene de la Fueron asesinadas en España 44 mujeres y 8 menores. Como a promoción de igualdad y a prevención de violencias entre las dos vecinas y vecinos.